quero manifestar que hai xa 20 minutos ou así que chamei ao candidato do Partido Popular para felicitarlo pola súa victoria por maioría absoluta nestas eleccións. Foi, en fin, quero reiterar agora as miñas felicitacións tanto o señor Feijóo como o Partido Popular pola súa victoria. Correspóndelles formar goberno e dirixir os destinos de Galicia durante os próximos 4 anos. ¿No? Non fomos capaces de explicarlle aos galegos a nosa alternativa, non fomos capaces de que se nos visualizara como alternativa e, como xa dixemos na campaña, pois isto dificulta que o cambio político se produza en Galicia. Temos que corrixir os erros, temos que facer unha autocrítica necesaria, prepararnos para ofrecer aos galegos unha alternativa ao PP nos vindeiros 4 anos. Perdemos 2 puntos en porcentaxe de voto, perdemos 4 deputados no Parlamento de Galicia e, por tanto, non podemos estar satisfeitos dos nosos resultados. Temos que facer unha oposición construtiva nos próximos 4 anos no Parlamento de Galicia. Temos que ser capaces de representar aos cidadáns, ser a súa voz, e ali onde exista un problema, unha dificultade, pois debe estar presente o Partido Socialista para traer ao Parlamento as dificultades dos galegos e as galegas e, ao mesmo tempo, construir unha alternativa solvente e seria ao Partido Popular, e esa debe ser a tarefa do noso partido nos próximos 4 anos. ¿No?